Caralludo. Como fixéchelo caldo? Chascáchelle las patacas, va que sí. E coas fabas enteiriñas. Moi ben. E boteille unto. Xa. Pero como? Xa lle botaches o unto? E logo como lle botaches? Non o botarías a cocer así de calcar maneira. Pois sí. Pois que saibas que escarallaches o caldo todo. Así non se lle bota o unto. Pero non dixeches que estaba moi bon. Isto é unha merda. Non vale para nada. Que agua está na Virgen do Pilar. O unto hai que derretelo antes nunha tixola. Pensas que vas inventarte o caldo? Pois hai quen llo bota así. E ademais, botelle sal fino, non do gordo. Pois con razón é o pior caldo que provei na miña vida.